E, en terceiro lugar, aprobamos unha vez máis o proxecto de lei de investigación e innovación para cumprir o noso calendario de, eh, de legislativo nesta legislatura. Como saben, se trata de acelerar a transición ata un modelo económico-social baseado máis no coñecemento É unha lei actual que supera o marco normativo que fora aprobado hai dúas décadas. É unha lei que busca a unidade, entre as administracións públicas, as universidades e as empresas. É unha lei en consecuencia que fomenta a participación e que foi consensuada co sistema universitario de Galicia. Persigue en consecuencia que a innovación e a investigación se poña ao servicio dos galegos, o servicio da economía, o servicio do coñecemento en definitiva, o servicio da activación económica.